Espazo Coop Emprende. O teu futuro é cooperativa. Se estás pensando en montar unha empresa, unha cooperativa, e non sabes como, en Espazo Coop prestámosche apoio desde o inicio da túa idea ata os 18 meses posteriores á constitución. En Espazo Coop Emprende ofrecemos apoio, capacitación e consolidación para novas cooperativas. Apoiamos desde a definición da idea ata os 18 meses posteriores á constitución. Ofrecemos unha ampla variedade de ferramentas e recursos formativos para a xestión empresarial. Acompañamos as cooperativas para enfrontar os desafíos do mundo empresarial e garantir a súa supervivencia. Espazo Coop asocia a preto de 300 cooperativas galegas de todos os sectores. Grazas aos servizos de apoio ao emprendemento de Espazo Coop, nos últimos 5 anos creáronse 130 cooperativas. En Galicia hai 1.820 cooperativas activas. As entidades da economía social, entre as que están as cooperativas, contribúen cun 7% do PIB da comunidade. Contacta connosco para máis información. Espazo Coop Emprende conta con financiamento do Fondo Social Europeo Plus para o período 2021-2027 a través do organismo intermedio CEPES no marco do Programa de Emprego, Formación, Educación e Economía Social, EFESO.